Os socialistas de Chantada quixeron tamén amosar a súa preocupación pola dificultade de cubrir o servizo de pediatría que afecta o centro de saúde de Chantada durante os períodos de baixa ou vacacións de especialista. Lembramos que de ICO 9 de Xaneiro serán os médicos de familia os que presten a atención primaria aos nenos ou, no seu caso, derivaranos ao Hospital de Monforte. Isto afonda nunha situación que ven eh, levando a cabo o Partido Popular dende aí xa moitos anos. Eh, tanto a nivel estatal como a nivel eh, galego e tamén concretamente aquí en Chantada. Os pasados episodios de, de negarnos que haxe un segundo equipo para atender eh, as horas de urxencia, de negarnos a segunda ambulancia que xa tiñamos, agora engadimos este do servicio de pediatría, ocasionando, pois, eh, saturar os outros especialistas, eh, causar complicacións aos veciños para ter que eh, trasladarse a Monforte, e isto no mellor dos casos, que non teñamos que lamentar ninguna outra situación, pero, bueno, expostos eh, quedamos. Eh, como digo, é a política que aplica o Partido Popular a un dos servicios máis importantes, senón o que máis que é o servicio eh, sanitario e polo cal, afortunadamente, eh, noutro tipo de casos a nivel galego xa agora ten que estar dando explicacións, o cal celebramos. Eh, nos, pola nosa banda, como non temos as competencias de goberno da Xunta de Galicia e non podemos poñer remedio a esta situación, o que podemos facer e o que levamos facendo é reivindicando o que eh, este servicio en concreto precisa. E, nese sentido, o Grupo Parlamentario Socialista xa presentou unha iniciativa, unha proposta, eh, o pasado 5 de decembro a nivel xeral, porque non se pode consentir que se nos diga que non hai pediatras eh, dende un goberno. Un goberno que ten que facer é buscar eses especialistas, formalos, e, sobre todo, non permitir que se teñan que ir fora daqui a prestar eh, os servicios e a poñer en práctica o que estudaron eh, e non, eh, que non revirta eh, en nos. Eh, nesa iniciativa do Partido Socialista recollíase xa a problemática doutros concellos, doutras provincias en concreto e nas vindeiras eh, achegas que fagamos dende o PSOE tamén incluiremos, por suposto, a situación de chantada.